Seguimos en tempo de tertulia hoxe na compañía de Xos Antón López, de María Sierra e de Milagros Sotero. máis ou menos un cuarto de hora de tertulia, non dá para moito, pero sí quería poñer un tema en riba da mesa que creo que paga a pena comentar. A de hoxe, como sabedes, é unha xornada de reacción a ese anuncio de onte do goberno valenciano de que vai pechar a televisión autonómica, o canal Nou, despois de que o Tribunal Superior de Xustiza rexeitara o ERE da compañía, obrigara a readmitir a un milleiro de empregados. Di o presidente Fabra que non vai pechar un colexio ou un hospital para manter a radiotelevisión autonómica, e por se alguén pensa que isto podería pasar en Galicia, hoxe xa dicía o presidente da Xunta que a nosa situación é completamente distinta. Dicía que o futuro de Televisión de Galicia está garantido pola súa situación financeira, porque cumpre os seus pecha o ano con equilibrio orzamentario, e porque ten unha elevadísima audiencia, a segunda das canles autonómicas de España. Eu quería pedirvos unha valoración sobre esa decisión anunciada onte polo presidente Fabra, non? Que nos colleu todos un pouco por sorpresa, aínda que xa coñecíamos os problemas financeiros da canle, non? Unha débeda de 1.200 millóns de euros, e os seus problemas tamén de audiencia, non? Porque foi perdendo tamén audiencia nos últimos tempos. Non sei quen quere empezar. Bueno, María, por exemplo, María Sierra. A ver, evidentemente es una medida muy brevemente todos, Es una medida muy drástica, dolorosísima, como tú acabas de decir, son 1.700 personas. Yo no pongo en duda que las televisiones autonómicas tienen una razón de ser, sobre todo en comunidades como la nuestra, en donde tenemos un idioma propio, una cultura, una tradición, que se divulga a través de esos canales, en unos programas que probablemente en una televisión generalista no tendrían sitio, y en una televisión cuyo parámetro no solamente es el de la rentabilidad económica, como puede ocurrir en las televisiones privadas, por ejemplo. Dicho esto, y para que no parezca que yo hago unas manifestaciones contrarias a las televisiones públicas, lo que sí es verdad es que esta televisión en concreto tenía un endeudamiento superior a 1.300 millones de euros, tenía 1.700 trabajadores en plantilla, tenía unos medios materiales, es decir, edificios, etcétera, de muchísima más envergadura a los que, por ejemplo, tiene la BBC. Y entiendo que en situaciones económicas como las que antes describía Milagros, que estamos viviendo en nuestro país, en ocasiones hay que tomar medidas que resultan verdaderamente difíciles y dolorosas. Ahora bien, lo que también digo es que yo hubiera preferido, y seguro que los valencianos también, que este gobierno, que no le tembló el pulso para tomar esta decisión, a lo largo de todos los años en los que se tomaron otras a sensu contrario que les llevó a esta situación que viven, se hubieran tomado medidas para evitar llegar hasta aquí. Sí que es verdad que hay una sentencia del Tribunal Superior de Justicia de Valencia que obliga a readmitir a los trabajadores, a los 1.000 trabajadores que se había despedido a través de un ERE. Sí que es verdad que eso tiene un coste altísimo, 42 millones de euros, y sí que es verdad que probablemente desde un punto de vista estrictamente financiero la televisión no sea viable. Es que esos son datos económicos indiscutibles porque son objetivos. Claro, quizá habría que hacer un análisis mucho más profundo, que es el análisis moral que hay detrás de esta decisión, y es por qué se llegó hasta aquí y por qué no se evitó esta situación, y si una televisión pública, por el hecho de serlo y por el hecho, precisamente, como decía yo al principio, de no tener como objetivo la rentabilidad y no tener que estar sometido, por lo tanto, a las reglas mercantiles propiamente de cualquier empresa, se puede permitir el lujo de tener una plantilla ilimitada y de tener medios materiales ilimitados, porque eso se vaya a pagar con el dinero de todos, y llegar al punto de que eso sea sencillamente insostenible. Eso yo creo que es el debate que habría que hacer. Milagros, ti como ves? Concordas con María? Eu penso, efectivamente, tamén parto da mesma base de que é unha mágoa que se teña que ter chegado a esta situación. A verdade é que eu porque non sabía desa dificultade tan enorme que estaba atravesando a televisión, a verdade é que non o sabía. E inmediatamente pensei no resto das televisións, fundamentalmente na nosa, claro, é que eu non vexo demasiado a televisión galega ningunha outra, a verdade. Non vexo demasiado a televisión, pero penso que sería tremendo para a Comunidade Autónoma de Galicia perder a súa televisión e a súa radio, non? Penso que fan un servicio moi importante, pero
cando o presidente di que efectivamente no noso caso é diferente, pois sí é certo que é absolutamente diferente, tamén posiblemente por esa característica que temos aquí na nosa terra de ter un idioma diferente, de ter cousas diferentes que fan que a televisión pois teña un perfil diferente, non? E dito isto, penso que eu resumiría todo o que dixo María e que estou totalmente de acordo con ela no problema de abuso. Ás veces as cousas que son públicas enténdense que non son de ninguén. As cousas que son do Estado non son de ninguén. Eu, pois, podo desear... Os cartos públicos non son de ninguén. Eso dixo unha persoa, non? Que era ministra, non? Se non lembro mal. Eso non é así, non? Non é así. Os cartos que son públicos son de todos. Entón, claro, cando os pos nun sitio, non os pos en outros, porque non son como chicle ilimitado. Entón, hai que, as persoas que manexan cartos públicos de todo tipo, non na televisión, sino de todo tipo, teñen que ter un grado de responsabilidade altísimo que, desgraciadamente, non sempre se cumple. E, claro, ao final, pois, pasan as cousas que pasan, posiblemente debido ao abuso, que non sei, insisto, se é exactamente o que pasou aquí, aínda que temos algúns indicios, non? Pero, cos cartos públicos non se pode xogar. Xosé Antón, a ver, ti que opinas? Eu enlazo isto co que dixo María ao final da herencia, non? Da herencia recibida. Claro, a herencia recibida, María, era esta tamén. É dicir, era unha comunidade como a valenciana que falsificaba os seus datos, ou unha comunidade como a de Madrid que tamén o facía, ou unha comunidade como a de Murcia que tamén o facía. É dicir, esa foi un pouco tamén esos porcentaxes, non? De herencia recibida, tamén hai algo de aquí. Mira, Valencia, a comunidade valenciana, que noutro tempo foi pois a comunidade pudiente, pujante e o espello de España, verdad? Porque era que máis crecía, que máis se desenvolvía. Claro, é que tuvo un goberno que foi un auténtico desastre. Aparte de ter as cortes, medias cortes imputadas, non? Pero ten un goberno, tuvo uns gobernos con Cans, con Zaplana, que foron un auténtico desastre. Agora están pagando, non teñen para os colexios, pero sí están pagando 70 millóns de euros, verdad? Por non correr, porque fixeron un circuito e porque foi un dispendio absoluto de todo. E supoño que a televisión é parte dese dispendio que se fixo na Comunidade de Valencia. Eu fai pouco estuve en Valencia e ir a Mestalla a ver o novo Mestalla, aquilo é un desastre. O sea, aquelo é un auténtico desastre a cantidad de cartos que se tiraron, non? E entón estou totalmente de acordo con que decía Milagros, verdad, de que cando se goberna hai que ter moito sentidiño. Cando se goberna e cando se está na oposición. E hai que ser responsables. E hai que decir as cousas que hai que decilas. Pero cando se goberna, non sei se vos recordades, non? De cando pois a alcaldesa de Valencia e o presidente da Comunidade de Valencia, verdad, iban no descapotable a todo trapo, cando eran os grandes premios e todo. Bueno, pois claro, eso é o que trae todo eso. E supoño que e en este caso estamos falando de Valencia, pero podemos falar de outros. E seguramente de un partido e de outro partido. É dicir, vamos a ver se isto nos sirve, verdad, para ser un pouco máis responsables e para optimizar os nosos recursos e para priorizar no que temos que gastar. Baixo o meu punto de vista, en saúde, en educación, en cultura, pero facer as cousas con un pouquiño de sentidiño. Eu penso que Valencia é un exemplo desos que había que coller e decir, mire, isto é como non se pode gobernar. Rápidamente todos. Quería decir que yo he procurado, no sé si se ha entendido suficientemente, hacer un análisis objetivo de una situación y para nada con ningún tipo de tinte político. Es más, yo creo que la única lectura, por decirlo de alguna manera positiva, que puedo dar al gobierno actual del Partido Popular es que, me refiero al valenciano, es que lejos de huir hacia adelante, que quizá sería mucho más fácil para ellos, y de dejar esta patata caliente a los que puedan venir a continuación, pese a ser del mismo color político a los anteriores, hacen explotar esta burbuja, reconocen esta situación de inviabilidad con todas las consecuencias que le puedan traer, que creo, entiendo, que no van a ser pocas. Son tremendas. Porque son 1.700 familias de una comunidad autónoma muy pequeña. Yo, la primera vez que fui a Valencia, después de estar mucho tiempo sin ir, me quedé perpleja de las edificaciones faraónicas que allí había. Desde un punto de vista estético, Valencia está impresionante de bonita. ¿Qué ocurre? Que hay que ver si tú puedes asimilar esas edificaciones, dar contenido
a esos continentes tan faraónicos y si puedes sostener el gasto y si es compatible con todo aquello a lo que no puedes dejar de prestar atención, sanidad, educación, etc. Cuando eso no ocurre, llegas a situaciones como las que hoy decía el presidente, que yo, con toda la pena, tengo que compartir, y es que efectivamente, cuando uno es padre de familia o cuando uno tiene un puesto de responsabilidad, hay momentos en los que hay que elegir, y efectivamente, entre comer y comprarse un traje de chaqueta, pues hay que comer. Y entre cerrar un hospital y cerrar una televisión pública, que encima tiene un rendimiento desde el punto de vista de la audiencia cada vez más bajo, y que por lo tanto tampoco desde esa perspectiva hay un motivo que te lleve a apostar en demasía por ella, pues hai que cerrarla. Sí, eu coincido totalmente con eso. Ademais, penso que desgraciadamente esta situación deuse en moitos lugares de España, non, por exemplo, en Andalucía. Andalucía é un escándalo tamén en cuestións deste tipo, xa non para falar de todo o tema dos seres e de todo eso, non, que é outro debate diferente, pero é que efectivamente deuse unha sensación de país tan fora das súas posibilidades, vivindo tan fora das súas posibilidades, que iso levou a unha serie de investimentos e de gastos e de cousas que non se poden soster. Claro, eu, a verdade é que hoxe vendo as declaracións do presidente Fabra, eu, en realidade, o que pensei foi, non me gustaría estar na súa situación, que non foi elegido en urnas, é dicir, o presidente Fabra tuvo que coller a situación esta... Pero ahora sí ten que responder. Claro. Na súa situación e tamén, por suposto, aínda diante del, non, a situación das persoas, das familias que van a quedar neste momento desprotegidas. Eu comprendo que é unha situación, pero é como cando ten que amputarte un membro por unha enfermedade. Eu penso que manter cousas que non se poden manter e que están tan infladas e tirando do diñeiro público é unha irresponsabilidade que non se pode permitir. E neste caso eu quero lanzar tamén, quero falar a favor de Galicia, pero dos gobernos de Fraga e do goberno de Touriño, que un poderá criticar ou non criticar, pero unha vez facendo pois a crítica política que loable, non, e que hai que facer, tamén hai que recoñecer que tuveron a capacidade de non endeudarse en demasía. Ningún dos dous gobernos, nin o bipartito se endeudou en demasiado, e nin o goberno dos 16 anos de Fraga, tampouco exceptuando o mellor algunhas cousas como a Cidade da Cultura ou algún tipo de construcción, que o mellor, bueno, podría ser moi matizable, non? Pero que non foron excesivamente ambiciosos non, o sea, irresponsables, efectivamente, a palabra é irresponsables, non? En facer cousas que noutros sitios si fixeron, non? E depois a especulación toda que se fixo, bueno, ese é o tema do urbanismo, que nos levaríanos outro debate, pero os concellos, e aí son responsables os concellos, que hoxe non teñan unha financiación propia os concellos, que non loitaran desde a Federación de Municipios por unha autonomía financiera, foi debido precisamente a isto, foi debido a que se financiaban co urbanismo. E isto, entonces, como tiñan cartos para facer cousas que non estaban dentro das súas competencias, verdad? E tiñan moitísimos cartos porque había moitísimas licencias que dar e moitísimo aproveitamento, pois claro, así estamos. Oye, non nos dá tempo de falar do ministro Verde, sei que tiñades ganas, non? Pero cual? Antes de Erasmus ou despois de Erasmus? Logo hai un antes e un despois, ti crees? Hai un artigo de Roberto Blanco Valdés, boísimo, non? Que fala de borricus. Bueno, sigue pedindo PSOE a súa dimisión e di que é cuestión de tempo, non sei se estades de acordo ou non. Depende, o ministro Verde, a verdade é que ten unha capacidade para meterse en líos importante. Ás veces non é tanto o que fai, sino como fai, pero bueno, xa veremos. Quizáis foi este o caso, non? María, ti que crees, que haberá dimisión ou non? Yo creo que non. Que va a aguantar el tirón, entre otras cosas. Yo creo que va a aguantar el tirón, entre otras cosas, porque a Mariano Rajoy yo creo que le interesa, ¿no? Que esté ahí. Sí, yo creo que sí. Porque está el foco, a Gallardón, ¿no? Está el foco entre Gallardón y Wert, pues le sirve un poco como de saco de boxeo, ¿no? Bueno, pues veremos que pasa. Non dá tempo a falar máis deste ministro e algunha cousa que nos quedou pendente, pero xa abordaremos noutra cuestión, noutra tertulia. Moitísimas gracias, como sempre, a Milagros, a María e a Xos Antón. Estou un pouco despistada, pero
Grazas a todos por seguirnos un día máis, mañá volvemos, como sempre, conversaremos co alcalde de Santiago, con Ángel Currás, e logo, pois como sempre, a tertulia analizando os temas que deixa a actualidade da xornada.